A Ruta das Tapas en edición de verán chega ao Carballiño. Como nas últimas edicións desta tempada, participan 6 establecementos hostaleiros que preparan os seus mellores pratos este venres, o día 14 e o día 21 de xuño. Os premios recordamos que será unha visita con maridaxe en Pazo Tizón e en Estrella Galicia. Para o gañador e 9 amigos máis. Pobarelo porá a disposición unha estancia en hotel. Dende o Pazo Tizón e Estrella Galicia un ano máis amosaron todo o seu apoio como patrocinadores deste evento e tamén de Estilerías Miño. Animan así a todos a desfrutar desta ruta, ofrecendo magníficos premios. É a última edición, porque, como ben sabes, empezamos en inverno, despois xa fixemos empezamos en outono, fixemos a de inverno, a de primavera e a hora definitiva de verán. Bueno, pois animar a todos os veciños e veciñas e aqueles que nos visiten, visitar estes locales que verdadeiramente pois fan un manjar da tapa do pincho que fan. Hai eses 3 premios importantes por parte de Pazo Tizón, Pobarelo e Estrella Galicia, ás cuales quero agradecer, como así tamén a enorme participación do CCA, neste caso Noelia sempre está aí, o propio CCA connosco. Bueno, pois si dicir que unha última hora hai un dos locais que non poden participar por motivos de saúde, como é Viños e Tapas a Praza, pero bueno, recordar que todos aqueles que vayan aos outros locales sellen esa papeleta en cada local e van a optar a eses premios, que van a ser o de Estrela Galicia e o de Pazo Tizón é unha visita á adega con maridaxe, en este caso Pazo Tizón, Estrella Galicia é unha visita ao Museo de Estrella Galicia na Coruña, é un maridaxe tamén para 9 máis 1, o sea, un é o que gana e invita a 9 que les considera oportunos. E o de Pobarelo, pois tamén un hotel na zona das Rías Baixas e tamén pois unha degustación do seu vermú, que como ben sabemos é unha empresa daqui local moi importante porque tamén genera moitos postos de traballo, creo que andan sobre 40-50 postos de traballo, entonces que menos que potenciar os nosos produtos. Carballiño vemos o que está medrando, que está, bueno, que levamos boa línea, non? Pero non nos podemos conformar nin nada. Espero que na próxima edición, se a chegamos a facer, que daqui alá, pois da Ruta das Tapas, pois sean moitos máis locales os participantes, porque creo que por o ben deles é importante.